A xustiza galega, ao límite, abogados denuncian atrasos ata 3 anos en xuizos urxentes e alertan dun colapso agravado pola falta de medios e a nova reforma xudicial. Máis de 200.000 asuntos pendentes e prazos que se alongan durante anos. Esta é a realidade que describen os profesionais da xustiza en Galicia, onde a acumulación de expedientes e a falta de persoal están a provocar importantes atrasos. Segundo denuncian, a reforma da Lei de Eficiencia, pensada para axilizar os procedementos, estaría a ter o efecto contrario. Máis burocracia, máis tempo de espera e maior carga para os órganos xudiciais, sen un incremento paralelo de recursos. Había unha situación xa de que se iban amontonando os expedientes xudiciais, había que resolvelos, había que axilizar os procedementos e necesitábase tamén máis dotación de persoal e de órganos xudiciais. Que pasa? Que con ese fin adoptouse unha modificación mediante a Lei de Eficiencia da Xusticia. Eu creo que, lonxe de axilizar os procedementos, o que fixo foi a multiplicar o atasco. A nova normativa introduce, entre outras medidas, a obrigatoriedade de intentar unha solución extraxudicial antes de acudir aos tribunais. Un paso que, segundo os profesionais, xa se realizaba na práctica e que agora só engade máis tempo e custos. Esa negociación, aínda que non estaba institucionalizada, si na práctica se facía, si se falaba ca outra parte, si se había contactos ca outra parte, si xa se intentaba chegar a solucións consensuadas, pero non estaba institucionalizada. Ora ben, esta lei, ao obligarche a facer ese trámite, a establecer uns plazos determinados, o único que faz é incrementar os costes e aumentar o tempo de resolución do conflito. Outro dos problemas sinalados é a concentración de competencias en determinados xulgados, especialmente en materia de violencia de xénero, sen reforzar os medios humanos nin materiais. Isto está a provocar unha sobrecarga en sedes como Santiago, que reciben casos doutros partidos xudiciais. Xa o tema é que agolpa as materias a unhas seccións ou a algúns tribunales sin aumentar o órgano xudicial. É dicir, por exemplo, xa no que se refire a violencia sobre a muller, a violencia de xénero, as competencias que tiñan antes os xulgados de violencia sobre a muller, acumulanse ahora as agresións sexuais, que tamén se lle atribuyen ao mesmo órgano xudicial, e algunhas outras competencias máis. Que pasa? Que non se crean novos órganos. Onde se crean é nas capitales de provincia ou nas cidades máis importantes, pero, por exemplo, o que se refiere a Ribeira, non, quítaselle a competencia. En municipios como Ribeira, a situación é especialmente complexa. A falta de xulgados e o incremento da poboación fan que procedementos como divorcios ou reclamacións civís poidan tardar ata 1 ano ou máis en resolverse. Ribeira ten unha actividade e un ámbito poblacional bastante grande, e xa eran escasos os órganos judiciais que tiñamos, que eran 3, dificilmente podían atender ás demandas que había, e agora vese cada vez máis necesitada de a creación dun novo órgano xudicial. Os profesionais coinciden en sinalar dúas necesidades urxentes: aumentar o número de xuíces e funcionarios e revisar a reforma para adaptala á realidade do sistema. O que pasa é que a Administración de Xusticia é a irmán pobre da Administración. O sea, dótanse ao Ministerio de Obras Públicas, dótase a outros ministerios de cantidades, de fondos para acometer, pero a Administración de Xusticia non se lle dota. Nin se lle dan medios, nin se lle dá personal suficiente, e, aparte, esta modificación, isto, ao mellor, requería dun estudio, dun análisis do sistema, pero con participación de quen vive o sistema. Mentres tanto, os atrasos seguen medrando e a resolución de conflitos alóngase no tempo, unha situación que, segundo os profesionais, non só afecta ao funcionamento da xustiza, senón tamén aos dereitos dos cidadáns.